Os mariscadores de Ribeira retomaron a actividade na zona de Coroso, onde estiveran traballando ata o mes de abril, cando decidiron parar a actividade co fin de deixar descansar as concesións e recuperar os prezos. Eso é o que se pretende, a ver se sube un pouco a hora, suele haber máis festas no mes de junio, suele haber comunións, entonces a ver se os restaurantes empezan a coller un pouco de marisco para así levantar un pouco o precio. Moito máis non esperamos, porque xa unha media normal para estes meses suele ser sobre 7 euros e algo, entonces moito máis non esperamos. Pero bueno, tampouco vamos estar parados todo o tempo. Tan só un mes de paro non implica a rexeneración dos bancos, pero si favorece que algúns exemplares que estaban no límite medraran ata acadar a talla comercial. Aínda así non foi doado apañar os topes e a maioría dos profesionais esgotaron toda a xornada na procura da ameixa cunha media de 7 kilos de capturas. Fomos para a mesma zona onde estábamos traballando no mes de abril e vamos collendo o que fomos deixando, máis ou menos estamos ca media que deixamos unha media sobre 7-8 kilos por mariscador, e máis ou menos a xente ainda moita xente sin vir para a terra, pero máis ou menos sobre 6-7 kilos de media salirá a cousa. No prazo dun mes desprazaranse ata o Banco da Ameixida, onde abunda a ameixa de maior calidade. Sí, vamos estar en esta zona, vamos estar un mes máis. E despois iremos para a zona de Ameixida Castiñeiras, máis ou menos traballando polo límite así uns metros, uns 20-30 metros arredor do límite do libre marisqueo, que sempre vamos todos os veráns a quitar unha pouca ameixa roja por aí que suele estar máis chea, entonces suele ter un pouco máis de precio para estas fechas. Alí traballarán durante toda a campaña de verán ata a apertura do libre marisqueo en outubro.